Se había unha historia por contar en Galicia, esa era a da orquestra Os Satélites. O showman e presentador da galega Paco Lodeiro recolleu nun documental que se está a proxectar por todo o país o longuísimo percorrido musical dunha das nosas formacións máis enlleiras. Que sería de Galicia sen as súas orquestras e que sería dos galegos sen Os Satélites? A desta formación é unha historia musical e vital vencellada ao país que a toda agora estaba por contar. A historia dos Satélites é tamén a historia de Galicia. Hai 70 anos que comezaba, xusto no 38, en plena guerra civil, e coa evolución da orquesta, en como se desplaza as festas, no equipo de son que leva, na composición musical que leva, na formación dos seus músicos, en todo iso, vese reflectido tamén a evolución da nosa sociedade. O documental de Paco Lodeiro repasa a traxectoria desta formación e dos seus compoñentes desde a época da Guerra Civil ata o presente. 70 anos en que as orquestras cambiaron, as verbenas tamén, e o público foise remudando. Pero Os Satélites sempre souberon estar aí. Evolucionaron, pero teño moita nostalgia da miña época, porque foi un tren que pasou moi rápido e que viví encantado da vida de haber pertencido a esta orquesta, non? Pero, xa naquela época nos víamos moitísimas xente nas verbenas. Era, quizáis, que a xente, cando estabas no palco, os nenos e a xente do povo, iba a te esperar con cariño, falaba contigo e dialogaba. E hoxe, ese non existe eso. É dicir, a orquesta vai como auténticos artistas, o escenario fan o seu papel, pero o contacto co pueblo é mínimo. E que o amor polo traballo ben feito é o segredo que explica En Combustión dunha orquestra xa lendaria. Facer as cousas ben, con cariño e respetando o que é a tradición da orquesta. Como din todos os músicos que foron pasando por ela, esta orquesta ten un sello que se ti non respetas ese sello, deixa de ser o que é a orquesta. Se nós nos dedicáramos a facer o que máis venda ou o que máis guste á xente sin respetar o sello da orquesta, non seríamos nós, perderíamos a nosa propia identidade. Espera un pouco. Eso es una vez. Claro, la primera vez. Espera un pouco, la primera vez. Como sona, o mismo tema interpretado por Os Satélites ou por outra formación sona distinto. O por qué? Hai que vir a escoitar Os Satélites e xa o vas notar. Mi corazón se llena de emoción, palpita de esperanza, cruel realidad, te quiero más y más, y tú ya no me quieres.